Sí, vimos a presentar esta moción, señor alcalde, porque é evidente, non? O pouco respeto que se ten neste pleno ao pluralismo político por parte do equipo de goberno. Vostede, e debe o saber a ciudadanía, impide deliberada e conscientemente que os grupos da oposición presenten iniciativas neste pleno. Faino dunha maneira total e absolutamente arbitraria, é dicir, faino porque lle peta, e hai que dicirlo como é, sen xustificación de ningún tipo, da noite ao día cambiando criterios, e como se os dereitos dos concelleiros e concelleiras da oposición non existisen, desleixando e despreciando a ciudadanía que nós, por suposto, tamén representamos. Non lle gusta que nos falemos neste pleno, teno dito ou insinuado en máis dunha ocasión. Seguro que se por vostede fora prohibiría que nós estivésemos aquí sentados nesta cadeira, que nós representáramos tamén a ciudadanía do Outeiro do Rei. Compórtase vostede como aquel neno caprichoso do patio da escola que colle a pelota e di que é súa, pero sabe que, señor alcalde, o goberno e esta alcaldía e esta vila do Outeiro non é súa, é dos cidadáns e é das cidadás que, insisto, ainda que a vostede non lle guste, nós tamén representamos. Nós non falamos neste pleno porque a vostede lle guste, porque vostede o permita ou por deferencia súa, falamos porque temos dereito. Temos dereito a falar, representamos, insisto, a ciudadanía do Outeiro do Rei. Voulle ler un extracto dunha resolución que non é miña e seguro que sabe a quen se refire. No que se refire á limitación de mocións por grupo, é preciso que as decisións á hora de incluir ou non un asunto na orde do día do pleno sexan argumentadas, motivadas e sustentadas en algún regulamento. Digamos a ciudadanía, señor alcalde, porque seguro que vostede non o fai, que a Valedora do Pobo xa ten reprendido en varias ocasións a este Concello por non ter un regulamento que organice as sesións plenarias. Digamos a ciudadanía, porque vostede seguro que tampouco o fai, señor alcalde, que a Valedora do Pobo, que é o máximo expoñente da defensa dos dereitos fundamentais nomeada polo Parlamento da Galiza, ten sinalado no informe ao Parlamento deste ano a este Concello de Outeiro do Rei como incumpridor e obstaculizador dos dereitos dos concelleiros e concelleiras da oposición. Vostede non parece saber o que é a democracia, nin lle sona de lonxe, non lle gusta escoitar a quen non lle canta as louvanzas e non lle dá a razón, insisto no que lle dicía ao principio da minha intervención, seguro que se gustaría de censurarnos, calarnos e silenciarnos, e é o que está, desde logo, intentando. A democracia é moitas cousas, a democracia é concordia, é explicar as cousas e non ter reparo en fiscalización, en ser sometido ao control da ciudadanía. Vostede non escoita, non dialoga, non permite falar, non explica, nin nada que remotamente se lle pareza. Vostede dirá, e son previsibles, seguro, é algo que lle gusta repetir constantemente, vostede dirá que non ter un regulamento fai un favor á oposición porque non limita o tempo. Limite-o, señor alcalde. Vostede sabe, igual que sei eu, e sabe calquera persoa que vexa estes plenos, que os concelleiros e concelleiras da oposición raramente ou prácticamente nunca gastan máis de 5 minutos por intervención. Limite o tempo. Para nós non vai a ser ningún obstáculo para a nosa labor parlamentaria. Dirán vostedes, como dice vostede sempre, que a culpa é de Pedro Sánchez, de Cataluña, de Puigdemont, incluso de Zapatero. Dirá vostede aquilo de aqueles sitios onde vostede gobernan. Pareceme perfecto toda esa linha argumentativa, señor alcalde. Pode que lle pareza ben parecido, non son Pedro Sánchez, pode que me ralee un pouco a cabeza, non son Néstor Rego, e a compañera da miña esquerda non é Ana Pontón. A diferencia de vostede, os concelleiros e concelleiras do BNG, cando vimos aquí, vimos a falar de Outeiro do Rei. E o que pasa fora de Outeiro do Rei poucas veces nos importa. Eu levo máis de un ano aquí como concelleiro e non lle escoito vostede a falar nas súas intervencións máis que de Zapatero, de Pedro Sánchez, da presa do Narla ou de que pobriño este concello que non lle dan carto segundo. A democracia é responsabilidade, facerse cargo do que tamén un fai mal. Prego que se deixe, ou pode barallar, deixarse de intervencións de 50 minutos nas que se fala de todo menos de Outeiro do Rei. Nós non traemos aquí cuestións que non pertencen a este pleno. Nós non acusamos a vostede de cousas que compañeros do seu partido fan ou teñen sido condenados penalmente ou no contencioso administrativo por facer. Nós non facemos eso, porque creemos que non é necesario e non é respetuoso coa ciudadanía a que nós representamos. Nós, cando vimos aquí, falamos do Outeiro do Rei. O que pase fora, como dicía antes, pouco nos importa. Ainda digo máis, cando vostede trae aquí interpelacións á Diputación de Lugo que benefician a ciudadanía do Outeiro e están nas actas dos plenos, nós votamos a favor e non temos ningún problema con iso. Preguntáballe nun dos meus primeiros plenos, preguntábame se era vostede un cacique ou un tirano. Descubro co tempo, señor alcalde, que ten vostede capacidade de ser as dúas ao mesmo tempo, non? Dime vostede en ocasións, supoño que intentando ofender de alguma maneira un pouco extraña que non acabo de comprender, que parece que veño aquí a darlle leccións. Non é certo, pero permita que hoxe lle dea unha probe a democracia, señor alcalde, igual descubre que lle acaba gustando, nada máis.
Nos, habitualmente o noso grupo non lee as mocións, todos os concelleiros e concelleiras teñen un texto da moción, nos nunca lemos o texto íntegro da moción, nos vemos aquí a facer unha defensa adicional ao texto propio da moción. Se queren que lea a moción, lea a moción, non hai outra. No. Disculpa, non sei. En contestación á súa moción, quero deixar claras moitas cousas, porque eu creo que ustedes nin escoitan, nin queren entender, pero eu lles vou a dar unha contestación á súa moción plural que terá en conta. Para contestar esta moción hai que, en primeiro lugar, que ter en conta o que establece o artículo 21 da Lei 7/1985 de 2 de abril, reguladora de bases de réxime local, que di que lle corresponde á alcaldía convocar, presidir a sesión do pleno. E, a súa vez, o artículo 32 do Reglamento de Organización e Funcionamento do Réxime Xurídico das entidades locais, 28 de novembro de 1986, establece o seguinte: el orden del día de las sesiones será fijado por la alcaldía o presidente asistido de la secretaría. En el orden del día solo pueden incluirse los asuntos que hayan sido previamente dictaminados e informados o sometidos a consulta de la comisión informativa que corresponda. En el orden del día de las sesiones ordinarias se incluirá siempre el punto de ruegos y preguntas. Así pues, será a alcaldía o órgano competente para a convocatoria das sesións para fixar a orden do día das mesmas, establecer os puntos que van a ser tratados en cada unha delas, posto que así o determina a legislación vigente, que lle atribúe esta competencia. Por ello, a alcaldía non estará obligada a incluir en dito orden do día os puntos planteados pola oposición, e só os incluirá se o estima conveniente. En ambos preceptos son concordantes os artículos 47.2 do texto refundido das disposicións legislativas vigentes en materia de régimen local de 1986 que di: salvo en casos de urgencia, non se tratarán máis asuntos que los señalados en el orden del día de cada sesión, que formará el presidente y se distribuirá a los miembros de la corporación con antelación mínima de 2 días hábiles. Por tanto, a formación do orden do día é facultade da alcaldía. Dentro da dita facultade, a alcaldía é quen pode e debe priorizar uns asuntos respecto a outros. Segundo, de outra banda, está o dereito dos concelleiros que exercen o seu cargo, que inclúe a presentación de proposicións. Así, por exemplo, temos a sentencia do Tribunal Superior de Xustiza que Castela-A Mancha, do 11 de xulio de 2014, que di: entre as atribucións do Pleno atópase a de control, fiscalización aos órganos de goberno municipais. Para iso, poden formular proposicións, mocións, rogos e preguntas. O artículo 46.2 do Lei RBRL dispón para o efecto que nos plenos ordinarios a parte dedicada ao control dos demais órganos de corporación deberá presentar substantividade propia e diferenciadora da parte resolutiva, debéndose garantir de forma efectiva no seu funcionamento no seu caso, na súa regulación, a participación de todos os grupos municipais na formulación de rogos, preguntas e mocións. En exercicio das súas competencias, a alcaldía pode incluir ou non as propostas, pero para excluílas debe facelo motivadamente. Pode excluir asuntos propostos en materia alleas á competencia do Pleno. A realidade é que neste concello de 5.300 habitantes existen 3 grupos políticos: o PP, que goberna, o BNG, e o PSOE, que está na oposición. A día de hoxe non existe regulamento orgánico municipal regulador porque, a xuízo do equipo de goberno, a normativa existente en materia de réxime local é tremendamente ampla e concreta no desenvolvemento das sesións, o cal nos otorga unha cobertura legal precisa para desenvolver correctamente os plenos, xuntas de goberno local e comisións informativas. O certo é que ali onde existe aprobado un regulamento orgánico municipal,
A súa única función é reproducir literalmente o contido do ROF e únicamente limitar as mocións presentadas pola oposición, os tempos de intervención nas deliberacións e a cantidade de rogos e preguntas que poden presentar os grupos. Así, por exemplo, poñemos exemplos de algúns concellos e algunhas outras administracións locales. Así, por exemplo, o artigo 28 do Regulamento Orgánico Municipal de Laracha, con case 12.000 habitantes e 17 concelleiros, publicado no BOE de Coruña de 12 de xunio de 2015, di: o grupo municipal poderá formular como máximo, os grupos municipales poderán formular como máximo cada un 3 mocións, 3 rogos e 3 preguntas. O Concello de Santiago, con case 100.000 habitantes e de 25 concelleiros, plantexa a seguinte limitación no seu Regulamento Orgánico Municipal: en cada sesión do pleno, cada grupo político poderá presentar como máximo 2 proposicións, unha comparecencia, 3 rogos, 3 preguntas, unha interpelación, 4 mocións e unha moción de urxencia. No caso de presentar a moción de urxencia, computarase dentro do número máximo de mocións que corresponden a cada grupo político. O Concello da Coruña, con case 250.000 habitantes e 27 concelleiros, di no seu Regulamento Orgánico Municipal: la presidencia pode limitar hasta un máximo de 3 mocións que presente un grupo municipal en un mismo pleno ordinario. En respecto das preguntas, di: poderán presentar por cada grupo hasta un máximo de 3 preguntas de respuestas oral en cada pleno ordinario, que deberá presentarse por escrito en el registro general del pleno. En relación á Diputación Provincial de Lugo, moito máis cerca, con o Regulamento Orgánico Municipal público no BOP de Lugo o día 3 de outubro de 2020, di literalmente: as mocións formuláronse sempre por escrito e presentaránse no Registro General da Diputación con antelación suficiente para que poidan ser incluídas na orden do día do pleno sen prexuízo do disposto sobre os asuntos de urxencia. Conterán unha parte expositiva xustificativa desta e unha proposta de resolución. En canto ao número de mocións a presentar, por cada sesión será dun máximo de 2 por grupo. Un máximo de 2 por grupo. E xa por rematar, o Concello de Lugo, que di en cada sesión de pleno sustanciaránse como máximo por cada grupo político 2 proposicións, unha comparecencia, 2 rogos e 2 preguntas, excluindo deses límites as mocións de urgencia. Con todo exposto anteriormente á vista da súa moción, cabe fazer as seguintes consideracións. É público porque así se lles informou en múltiples ocasións que esta alcaldía ten o compromiso de incluir sempre na orden do día de todos os plenos ordinarios, aparte de todos os asuntos que proceda, unha moción de cada grupo político. A vista de todos os datos que se lles acaban de facilitar, parece máis que razonable, pois é obxectivo e xusto. Tamén se lle informou en moitísimas ocasións que de presentar varias mocións, un grupo, na orden do día, irá incluída aquela que fora presentada en primeiro lugar, no registro de entrada. E isto é así porque non son quen de facer un análise sobre cal das mocións que ustedes presentan é a máis importante, ou ca outra, sendo a criterio da data de presentación máis obxectivo. A maiores de que todos os plenos ordinarios incluyen sempre unha moción de todos os grupos políticos, os grupos teñen a facultade de presentar, rematados os asuntos da orden do día, as mocións de urxencia que consideren. Non se lles puxo límite a isto, e será o pleno da corporación que, en analizado se o asunto ten a consideración de urxencia ou non, proceda a aprobar ou non a súa urxencia. A maior abundamento non existe límites nos rogos e as preguntas, e non existe límite nas intervencións dos voceiros. De feito, no grupo do BNG permíteselle falar ao voceiro e aos outros concelleiros, pois en moitas sesións cada un defende unha moción, o cual nos parece ben, perfectamente. Así, o Reglamento da Diputación Provincial de Lugo, publicado no BOE de Lugo de 3 de decembro de 2020, regula respecto a isto algo limitado. A intervención nunha primeira quenda de cada grupo non excederá
no seu conxunto de 6 minutos. Pode observarse que a Diputación de Lugo é moito menos complaciente cos dereitos da oposición no desenvolvemento das sesións plenarias que este Concello de Outeiro de Rei. Por outro lado, é imposible non mencionar todas as mentiras que figuran na moción. Primeira mentira, cando di é a criterio azaroso e completamente arbitrario da alcaldía que a oposición só pode presentar unha moción para o pleno, isto é completamente mentira. Vostedes poden presentar as mocións que queiran, pero na orden do día só figura unha. Segunda mentira, cando di escollendo a alcaldía baixo criterios, en ningún caso sequera comunicándonos a oposición. Isto tamén é completamente mentira. Ou son sordos ou mentirosos, pois en múltiples ocasións informáronlles cal é o criterio a seguir de ser varias as mocións presentadas, como dixemos antes, a primeira. Terceira mentira, cando di o alcalde ábrese a permitir unha segunda iniciativa se o seu xuicio existe motivos de urxencia para levala. Isto é tamén completamente mentira. Eu sigo a lei e logo de rematar os puntos da orden do día, pregunto aos grupos se teñen algunha moción urxente que presentar e logo de exponer a urxencia da moción, esta se vota polo pleno, non o decide o alcalde. Cuarta mentira, cando di mudan constantemente os criterios para podermos presentar esa única moción. Isto é outra burda mentira. O criterio é claro, unha moción por grupo na orden do día. É non presentala antes da comisión informativa, estánse incluído neste órgano por vía de urxencia e así chegan ao pleno perfectamente dictaminadas. Quinta mentira, non existe ordenación algunha dos debates. Outra mentira máis, pode ver calquera pleno dos que están na web publicados, se non os lembra, e verá que se desenvolven perfectamente ordenados, diferentemente a que non lle guste a usted. Nada que argumentar sobre o tempo que emprega esta alcaldía en defender os asuntos, pois a oposición, a diferencia de outros organismos, como a Diputación de Lugo, aquí non ten límite tampouco de tempo nas intervencións, polo que non vai ser a oposición quen teña tempo ilimitado para falar, pero a alcaldía limitado. Xa, por suposto, nada que argumentar sobre de que fala esta alcaldía, pois xa sería o colmo que me dixeran de que teño que falar, e de que non. Fala, por último, a moción de que acuden ao Valedora do Poblo. É certo, tamén acuden á Fiscalía e ao Xulgado Contencioso Administrativo, todo con tal de ser protagonistas, pero ningún lles deu a razón a día de hoxe. De feito, hai unha condena en costas ao seu grupo que aínda non fixeron o ingreso neste Concello. Únicamente a Valedora do Poblo atendellos e fixo a este Concello unha recomendación de aprobar un reglamento orgánico municipal que entenderá que coa maioría absoluta que ten este grupo, a súa aprobación suporía que o desenvolvemento do pleno sería idéntico a como é agora. Sería absolutamente idéntico. É imprescindible que entendan que non existe unha soa norma legal que exixa a aprobación dun regulamento orgánico municipal para que funcione un pleno. A vista de todo o exposto, é claro que a maioría das corporacións locais regulan o número de mocións máximas a presentar polos grupos municipales. Ninguna corporación mínimamente seria permite que se presenten mocións a todo infinito, pois podría convertirse en un verdadeiro pesadelo o desenvolvemento dos plenos, e tampouco se pode estar cambiando de criterio continuamente, permitindo nun pleno 3 mocións á oposición porque hai poucos asuntos e noutro unha moción á oposición porque hai moitos asuntos. O máis adecuado é así o fan en principio prácticamente todos os entes locais, establecer un número máximo de mocións con independencia das mocións de urxencia, os rogos e as preguntas. Eu creo que con esta contestación que pretendín escribila e leela para non me olvidar de nada,
pois creo que queda perfectamente claro que todo o que dice usted nesa moción, todo o que pretende decir usted ao largo de moito tempo, de que non teñen os seus dereitos cubertos, e que se lles permite, e que non se lles permite defender as súas mocións, as súas iniciativas, pois é absolutamente falso, porque nosotros nos adaptamos estrictamente ao cumprimento da lei para o desenvolvemento destes plenos. Precisamente este detalle de que eu creo que tiña que intervir a continuación. Non tiña por que intervir a continuación. Habitualmente nestes plenos soe ser así. A moción presentada polo grupo un dos grupos da oposición, despois intervén o outro grupo da oposición e finalmente o alcalde. Se iso estivese recollido en un regulamento, seguramente o mellor non teríamos este detalle. Perdone que interrumpa. A Diputación de Lugo ten un regulamento en cada vez interveñe dunha maneira diferente o grupo da oposición. Bueno, pero sempre se pode acudir a ese regulamento para facer calquera reclamación. Neste momento só podo reclamar aquí, en viva voz. Usted ten a súa intervención agora, faga. Vou non facer. Pois eu lembro que na comisión de abril, para o pleno de abril deste ano, eu presentei dúas mocións. Unha pola Lei de Benestar Animal, que se cuidase a Lei de Benestar Animal aquí en Outeiro de Rei, que foi, por certo, rexeitada, e outra, precisamente, pedindo un regulamento para a organización dos plenos e comisións. E máis, nos acordos que eu presentaba, pedía non só o que máis ou menos están presentando o BNG, senón tamén, aparte os tempos de intervención ou réplica dos que cada voceiro dispón, que penso que é bastante importante, e por último, a organización da posible participación veciñal dos plenos, porque tamén os veciños teñen dereito a participar aquí. E, por outro lado, eu quería saber, cando se nos informou deste cambio de pasar de dúas mocións, como se fixo sempre desde que son concelleira aquí, a unha. Eu non recibín ningún correo electrónico, en ningún pleno se comentou semellante cousa, nin tampouco en ninguna comisión. Bueno, nada máis. Eu creo que xa queda claro o que quería dicir. Non hai nada máis, porque se vostedes non queren facer un regulamento, pois entón teremos que seguir. En máis de un pleno comentamos e se lle dixo desde esta alcaldía que se presentaría unha moción e despois presentaría por urgencias que quixeran. En máis de un pleno. E con respecto á participación municipal dos veciños, pues realmente se lo planteamos porque eu non o vexo fazer ni siquiera nos grandes concellos. Entón, en principio, eso non lo temos planteado. Se pode facer unha pequena réplica. Sí, diga. Breve telegráfica. Paradóxico hasta certo punto desde un punto de vista triste tamén, extraño que vostede todos os exemplos de concellos que vai a buscar, corrixe, que lle foron buscar son de concellos que teñen un regulamento. É dicir, vostede cita constantemente exemplos de concellos que teñen un regulamento para argumentar que vostede non necesitou. Se tan claros son os criterios, escríbaos. Un regulamento non é outra cousa que deixar iso sobre escrito e terlo todo claro en ningún tipo de dúbida. Houve unha comunicación oficial do papel do criterio? Non. O criterio cambia artificialmente no pleno de febreiro de 2024, sin aviso previo de ningún tipo. Nós temos, e están as actas e están as convocatorias do orde do día, plenos de 2023 con dúas mocións, sin ningún tipo de problema. En febreiro de 24 cámbianse. Paradóxico, quizáis un pouco por alusións con respecto a plenos previos, señor alcalde, se quere convertir isto nun debate xurídico, facémolo, Ora, vostede ten dado aviso en varios plenos que este non é un debate sobre normas, que é un debate político. Bueno, se quere falar de normas, falamos. As normas, é seguro que quen lle escribiu esa resposta, que tamén o sabe, as normas interpretanse. E a valedora, nas resolucións e ditames que lle comunicaron a vostede incesantemente, non menos de 3 ocasións, dille que malia o que diga a lei, e vostede dixo tamén na súa intervención, as circunstancias de aceptación ou non aceptación dunha moción teñen que ser motivadas. Cal é o motivo de que vostede non deixe presentar máis dunha moción? Digo eu, porque non lle dá gana. Porque nós presentamos unha moción cando hai outras 7 da súa parte na orde do día e tamén só nos deixe presentar unha cando non hai absolutamente nada na orde do día do pleno. Como é o día de hoxe, que prácticamente a rendición de contas non hai nada para falar hoxe. Co cal non me diga que isto non é caprichoso porque é a pura definición do capricho. Vostede deixa presentar unha porque non lle peta deixar presentar máis. E todos os exemplos que vostede mencionou deixan polo menos presentar dúas. Todos. Concello, Deputación ou Concello da Laracha
é o Concello de Compostela. Quere parecerse a eles e por eso os cita? Faga un regulamento. Quere deixar solo unha? Coas normas que vostede lle dou Dios a entender, escriba ou faga un regulamento. Non entendemos tampouco a teima de non, o criterio está suficientemente claro, non estaba de inicio e non está agora. Porque, como vostede sabe, e é obvio e evidente, os días, por exemplo, para a convocatoria das comisións informativas de asuntos do Pleno varían, e a veces son 3, a veces son 4, a veces son 5. Co cal, non veña vostede a dicir, permítame a vulgaridade, non veña a dicir milongas neste Pleno porque, por exemplo, podíamos ter un pouquiño de respeto á cidadanía que está vendo esta participación plenaria e non dicirlle mentiras. E se quere cobrar as costas do procedimento, fale co súa abogada, diga como se fai o seu traballo, porque para cobrar as costas hai que facer cousas. Non simplemente clamar ao ceo que esa hai que pagar. E se quere entrar no debate de por que fomos ao contencioso e por que se xeraron esas costas, falámoslo diante da cidadanía, cando queira, sin ningún problema.